Ola a todos. Os miles de migrantes galegos que se asentaron nesta fermosísima cidade que é Montevideo tiveron que adaptarse, como a maior parte dos emigrantes do mundo, a unha nova cidade, a unha nova sociedade, en moitos casos a unha nova cultura. Para facelo, para conseguir integrarse, tiñan que dar dous pasos. O primeiro, deixar a un lado un pouquiño a morriña, os pensamentos, as ganas de volver a casa. E o segundo, mirar cara adiante. Para iso tiñan que integrarse. E esa integración provocou que en moitos casos houvese unha influencia recíproca das dúas culturas. É dicir, os galegos aprendíamos dos de Uruguai e os uruguaios dos galegos. Iso tamén se nota na música. En todo caso, entenderémolo moitos mellor cos protagonistas do hoxe. Imos coñecer a Cristina Fernández, unha uruguaya que canta en galego. Imos recuperar o personaxe del Viejo Pancho, un home de Ribadeo que acabou sendo probablemente a figura máis popular da cultura gauchesca. E imos coñecer a Manuel Osa, un libreiro que naceu en Santiago, que vive aquí e que nos vai explicar moi ben como é iso de vivir e amar Uruguai, pero seguir soñando con Galicia. Un sentimento ás veces duro, doloroso, pero que esta noite imolo entender moito mellor se quedades a ver o programa, claro. Para entender mellor todo o que vos imos contar hoxe, convén achegármonos un pouco ao xeito de vida dos uruguaios e que mellor que dar un paseo por un mercado e observar. Seguro que é algo que de contado vos vai chamar a atención. Os uruguaios tamén toman mate. E máis, é a bebida nacional. Son tan afeccionados a él como os argentinos. Por iso o máis habitual é ver a xente pola rúa cun termo de auga quente debaixo dun brazo e dándolle sorbiños ao mate. Resulta chamativo para nós, pero para eles é tan normal como ver a estes mozos tocando os tambores a ritmo de candombe durante a época do entroido. Pero é o resto do ano. Cal é a súa música? Pois de novo saltan os tópicos. O tango tamén é unha devoción para os uruguaios. De feito, sábese que a milonga e o tango naceron no Río da Prata e aínda hoxe argentinos e uruguaios discuten quen foron os primeiros en bailalo. Por suposto, aquí tamén adoran a Gardel e unha topa seguidores del en calquera praza. Pena me dio encontrarte, pues al mirarte yo vi brillar tus ojos en un eléctrico ardor, tus lindos ojos que siempre adoré. Daría mis ojos la luz del mundo bohemio, chantaje del Chaco, Roberto Liñán. Pero se continuamos o noso paseo, pronto nos decatamos de que na música uruguaya hai máis que tangos e candombe. De feito, a guitarra é o instrumento máis empregado no seu variado folclore, ademais do bandoneón e dos tambores. Tamén este son ten un aquel de nostalgia que seguro que percibiron de contados emigrantes galegos que desembarcaban nesta beira do Río da Prata. Algúns deles, por certo, son hoxe propietarios dos restaurantes máis prestixiosos de Montevideo, como estes do famoso Mercado del Puerto. Isto danos unha idea do ben que se adaptaron á súa nova vida, aínda que os recordos da súa Galicia levábanos sempre no corazón e o simple son dunha gaita podía espertalos. Cando non había os medios de conseguir música galega tan fácil como agora. En aquel tempo era, ás 9 da mañá poñías a radio, estaba música galega, empezaba con gaitas. Eso era sublime, xa te alegraba o día. Era unha cousa impresionante. Bueno, despois as noticias, todo demais, é sempre música polo medio. E despois ir a unha romería na Quinta de Galicia ou a donde fora que houbera gaiteiros, e era para nós era un sentimento inexplicable, era algo que parecía que estábamos na nosa terra. Cando un non tivo que marchar nunca, custalle entender todo isto.
Pero para Manuel, que marchou sendo un neno, a música foi durante toda a vida un xeito de volver á súa terra, o seu adorado Santiago. Que a música podía recordar as sensacións da súa infancia, a tranquilidade do vello taller de reloxeiro de seu pai, ou o balbordo do posto de peixe que tiña a súa avoa na praza, ou o arrecendo do café no derbi. Porque todo iso quedou atrás cando, con 13 anos, partiu do Peirao da Coruña cara a Montevideo cos seus pais e seus irmáns. O día que embarcou no Juan de Garay, emprendeu rumbo cara a unha nova vida. En Montevideo, despois de moitos traballos, converteuse en libreiro, editor e desde hai pouco en escritor, porque son tantas as vivencias deste emigrante que en pouco máis dun ano publicou 3 libros. Neles conta as experiencias propias e compartidas con outros que tamén marcharon un día de Galicia. Ti eras un neno, pero costouche moito. Tu eches durante moitos días dándolle voltas àquelo de ter que marchar. Claro, tiña o problema que pensaba. Pensabas. A esa edad casi no se pensa, pero eu pensaba. Bueno, eu veía que todo se me perdía, que iba a ser todo, quedaba todo ali, eu iba a donde iba, si non sabíamos a donde viña, a donde íbamos a ir a parar. Algo me contaran, pero a mí non me importaba, eu quería estar ali, quedar ali, tiña ilusión ca escola, cos amigos, e pensaba moito, eso era malo. Unha das cousas que máis te gustou a ti no barco foi a comida. Sí. Había carne todo, di el no libro. Sí, es mermelada de laranja amarga, que hasta o día de hoxe. Ahora, algún identifícame con eso, compañero do barco. Lindo teu libro que gustabache a mermelada, a mí tamén pasaba o mismo. Dime ahora. Chegar a unha cidade pues, destas características, sí, eu non conocía, debía ser impresionante, non? Non conocía Nova York, pero parecía Nova York, por algo que había leído. Chamábame a atención todo o movimento, todo gustoume, realmente gustoume. Pero bueno, por que me tuven que ir? É por necesidade, por buscar un mundo mellor. E por que teño que renegar de Galicia? Ao contrario, canto antes te des conta deso, menos vas a sufrir. Si non, sufres moito con eso. Pero non se pode esquecer Galicia. Lonxe de esquecela, os emigrantes non fan máis que recordala, pero lembran, iso sí, tal e como a deixaron, como unha fotografía impresa na memoria. Por exemplo, esta imaxe de Ribadeo de finais do século XIX foi a que levou grabada un emigrante galego que marchou en 1875. Chamábase José María Alonso y Trelles e tiña 18 anos cando chegou a América. 2 anos despois asentouse nun puebliño próximo a Montevideo, en el Tala, e co tempo aquel galego converteuse nunha das grandes figuras da literatura uruguaya baixo o alcume de El Viejo Pancho. Foi o poeta que mellor retratou a figura e a vida dos gauchos e defendeu os dereitos dos seus veciños como diputado do Partido Blanco, partido que tradicionalmente representou en Uruguai a xente do campo. Pasé de largo por Tala, detenerme para qué. Detenerme para qué. De poco vale un paisano sin caballo y en Montiel. O Viejo Pancho pasou case toda a súa vida escribindo poemas como este en Montiel que acabamos de escoitar. Pero ademais foi periodista e caricaturista e foi autor de varias obras de teatro. Pero o que lle deu sona foron os seus poemas sobre a vida dos gauchos. Tivo tanto éxito que chegou a cantalos a gran voz do tango, Gardel. Que dobla los sauces cuasi contra el suelo y en el fondo oscuro de mi rancho viejo tirado sobre el catre de lechos de tiento aguanto las horas que han de tenerme el sueño. Nada más ni nada menos que Gardel, cuando en una de esas tantas pasadas por Uruguay, amigo de uno de los hijos de don José Luis y Trelles, el Viejo Pancho, Rubén Trelles, le alcanza alguna de las poesías, dice que Gardel le pregunta de quién es esa poesía, le dice que es de su padre y termina grabando 4 temas. Ahí es donde trasciende la figura de don José Luis y Trelles, de esto tan comarcano que podía ser, pero no tan comarcano del Río de la Plata, sino que trasciende mundialmente. Óiganle la moza, lloras porque el gaucho se fue pa' los pagos de ande no se vuelve y has quedado solita como oveja guacha que no tiene un perro que por ella vele. No siento a tu pena ni le tengo lástima, yo lo siento al triste que se fue pa' siempre. Si se le hizo cierto que vos lo querías y que en tus pupilas iba el sol a verse.
Como todas, é o título deste outro poema que agora oímos musicado. E sí, é certo que custa traballo entender o que di, porque el viejo Pancho empregaba o xeito de falar dos homes do campo, dos gauchos. Porque, ollo, en Uruguai non só toman mate e cantan tangos, ademais tamén teñen pampa e gauchos. E igual que en Argentina, a figura do gaucho é un símbolo que representa o home libre, valente, leal e hospitalario, cun especial sentido da honra respecto ao próximo e á natureza. Para que o entendamos mellor, en Uruguai, cando alguén fai algo moi bo, din que está facendo unha gauchada. Ten mérito entón que o viejo Pancho, aquel emigrante de Ribadeo, que non era uruguayo, ni montaba a cabalo, ni levaba poncho, quedara na memoria deste país como un verdadeiro gaucho. Lo único que le quedó es una esencia gallega, pero lo que mamó por estas tierras fue la idiosincrasia, las costumbres, lo que no nos explicamos hasta hoy día, cómo hizo para poder consustanciarse y palpar tan profundamente lo que era la idiosincrasia de nuestro gaucho, que en definitiva lo traduce en su gran obra, El Paja Brava, que es una de las obras cumbres editadas en el Río de la Plata sobre lo que nosotros llamamos poesía gauchesca o poesía nativa. Es de noche, pasa rezongando el viento que duebla los sauces cuasi contra el suelo, y en el fondo oscuro de mi rancho viejo, tirado sobre el catre que de hecho de tientos, aguaito las horas que han de traerme el sueño. A vida en el Tala vai a modo, co mesmo ritmo que cando o viejo Pancho vivía nesta casa, que por certo foi declarada Monumento Histórico Nacional polo goberno uruguayo. Agora queren evitar que se arruine e convertela nun centro dinamizador da vida cultural da vila. Realmente é increíble que 84 anos despois da súa morte, os veciños aínda siguen sentindo que o viejo Pancho os pode axudar a prosperar. Non esquecen a aquel galego que chegara aquí para empregarse levando as contas nun almacén cando apenas era un rapaz. Para nosotros, don José Luis Utrella y el viejo Pancho, aún y a pesar de nacencia gallega, ha sido en definitiva el protector de esta comarca. A través del turbio cristal de recuerdo van mis años mozos pasando muy lentos. Y después que gozo, si a vivir los vuelvo, pensando en los de Aura, no sé lo que pienso. Novillo sin guampas, yegua sin cencerro, potros que se doman a fuerza de cabresto, bretes que mataron los lujos camperos, gauchos que no saben de vincha y culero, patrones que en auto van a los rodeos. Para decatarnos da pegada cultural do viejo Pancho, abonda con dicir que calquera neno uruguayo sabe de quen é este busto. Na escola estúdano como unha das grandes figuras da súa literatura. Sen embargo, son poucos os galegos os que paseando por Ribadeo saberían recoñecelo. Aínda así, hai que decir que o viejo Pancho é un dos emigrantes galegos que acadaron recoñecemento na súa terra. Tamén é certo que el foi un emigrante atípico, un dos poucos que tiña preparación académica, que dominaba o castelán e que sabía de números. Por iso, para el foi un pouco máis doado abrirse camiño. A maioría non tiñan esa sorte, porque desde nenos tiveran que abandonar a escola para traballar a terra. Estes non son fotogramas dunha película, son imaxes da vida que deixaron aquí os que embarcaron rumbo a América. E claro, acostumbrados a unhas condicións tan duras, nada máis poñer un pé en Montevideo, o seu mundo cambiaba da noite para mañá. Entraban nun país rico, no que se respiraba cultura, no que as mulleres podían votar e o ensino era laico, gratuito e obrigatorio. Estaban a anos luz da vida en Galicia. Para que vos fagades unha idea, a lei do divorcio uruguaya é de 1907, así que xa vos podedes imaginar que o impacto con aquela realidade era tremendo. Claro que tamén era sorprendente para os uruguayos, que vían os galegos como xente traballadora, forradora e honrada, pero moi limitada no eido cultural. Pero sempre nos aprezaron. De feito, hai historias curiosas, como a de Alfredo Citarrosa, un dos cantantes uruguayos máis coñecidos do país, que chegou a dedicarlle unha canción a un daqueles galegos prototípicos, a Manolo. Manolo tiña un boliche, ou sexa, unha cantina, e Citarrosa foi afogar ali a súa soidade unha noite de inverno. É a historia dunha amizade. Gallego, cachila y sombrero, sos extranjero, tan
tanto como yo. Conta máis historia, quen é Citarrosa, quen é Manolo, para que Bueno, para que Citarrosa é un cantante referente e que xa non vive de un sentimento extraordinario da música criolla de aquí. Contou pola televisión o personaxe o Manolo, que eu non sabía quen era, decía o seguinte: veu Citarrosa que vivía enfrente, eu xa estaba cerrando. E tiña un bar, Manolo. Un bar, estaba cerrando a taberna e aparece Citarrosa e di: eu son Alfredo Citarrosa. Bueno, moi ben, que quere tomar? Non sei. O que vostede me dé, bueno, puxolle a botella allí e estiveron falando non sei canto tempo, era noite boa, pero parecería como que Citarrosa estaba só. Este gallego aturou no todo ese tempo de boa forma, pero dille que o día seguinte que vaya, que día de Navidad, que vaya a súa casa, e así foi. E despois Citarrosa iba todos os domingos ou sempre que podía. E encantáballe a música esa galega que cantaban na casa de Manolo. Bueno, e aí formouse unha amistade impresionante, hasta que un día, ele cantaba tamén galego con eles, metíase con un cantante de primeira, e un día non aguantou máis e dixolle: vouche facer unha canción para ti. Para mí, sí, para ti. Esa famosa canción Manolo, que é moi sentimental. Pero esa canción é moi profunda, porque fala, Citarrosa di en unha parte gallego: sos extranjero tanto como yo. Ten o sentimento que che fai entender que aquí non toman o galego como estranxeiro. Os emigrantes galegos en Uruguai, como nos contaba Manuel, sentíronse sempre ben acollidos. Quizáis tiver algo que ver nisto a afinidade no carácter e no xeito de entender a vida que temos galegos e uruguayos. Por iso ali valoran e moito a humildade e o tesón co que traballaban os emigrantes e como con ese esforzo conseguiron mellorar non só as súas vidas, senón tamén a Galicia que deixaran atrás. Pero, por suposto, aqueles homes e mulleres non só eran traballadores que aforraban como formiguiñas, tamén sabían divertirse. De feito, facían unhas festas que en Montevideo eran moi sonadas. Como eran aquelas festas, aquelas xuntanzas? Eran romerías. Romerías como as dará? Sí, de tipo as dará, non igual exactamente, porque aquí mezclábase o criollo tamén. Claro. O sea, o asado non podía faltar, a parrilla, a grela, por ali estaba todo eso. Pero a música de gaiteiros tampouco faltaba, e o baile, a música de charangas, e xuntábase a xente, a galega e a criolla. Aí era onde se mezclaba a xente, ¿no? Porque os criollos había moitos que lles atraía esa forma nosa de expresarnos, tan lúdica, tan festiva. E tamén tiñamos unha orquesta sinfónica de fantasía. Orquesta sinfónica de fantasía? De fantasía, con violíns, con piano, e o piano era o único que era de verdad. O demais era todo camuflado, pero a xente non se daba moito conta. Tocábamos, bueno, con un playback, con un disco de pasta, un que ponía o disco, con director e todo, ¿no? Había un ebanista galego, todo galego, facía o violín, os bandoneóns de madeira e cartón. Si te acercabas, notabas que era de fantasía, pero de lonxe non te non se notaba, tocabas en playback. Bueno, despois facíamos excursións, bueno, bailes, de todo, non? E pasábase moi ben. Xa vedes que Manuel aínda hoxe segue desfrutando ca música. Agora toca ca única banda de gaitas que hai en Montevideo, rodeado de xente nova que en moitos casos nunca pisou Galicia. Pero non importa, ele quen de describirlla con tanto detalle que serían capaces de percorrer Santiago sen perderse. O Santiago do seu corazón, co que se reencontrou hai uns anos, e iso que ao principio Manuel non quería volver. Por que non querías volver?
Eu que sei, bueno, non podo explicar moi ben, pero tal vez por eso de que con que me encontrarei, que sentirei cando chegue ali, porque o emigrante faise uns mundos ilusorios que é un pouco difícil de explicar. Outro emigrante... Quedase conxelada aquela imaxe que traía un neno de 13 anos? O que che quedou na mente é aquelo. O chegar a teu povo, a teu pueblo, con que te vas a encontrar? Ves a túa casa e xa te faz a idea así, pero non hai nadie. Ves a casa e que máis? Canto antes un saia desa ilusión errónea ou ese concepto erróneo, mellor, porque senón se sufre, hai que voltar á terra. Non vai a pasar nada, ao contrario, o que vai a pasar é todo bo. Chove en Santiago, meu doce amor, camelia branca do ar, brilante brecida ao sol. Manuel Osa tardou 34 anos en volver a Santiago. O caso desta muller, Cristina Fernández, é ben distinto. Ela naceu en Uruguai, pero seu pai, o actor Pepe Fernández, era fillo de emigrantes galegos e tanto lle falou da terra dos avós que Cristina aprendeu a querela como se fose a terra da súa infancia. Seu pai transmitiulle a tal punto amor pola súa cultura, pola lingua, pola música, que hoxe esta muller de voz fermosísima é un dos principais referentes da canción galega en Uruguai. Eu me lembro dos meus avós, primeiro, porque, bueno, compartín con eles pouco tempo, pero foi moi forte para min, non? E logo eu penso que os pais ten moito que ver nese seguir estando perto de Galicia, non? Penso que meus irmáns e máis eu compartíamos esas mesas longas con moitos amigos, as canciones, tamén historias dos meus avós, da guerra, porque tiveron que emigrar, e tamén a gastronomía, non? Que eu continuo hasta hoxe, non? Facendo callos, facendo a empanada galega, facendo cocido, allada, non? Todas esas cousas. Están as rúas molladas, que parece que choveu, son as bágoas dunha nena por un amor que perdeu. Lela, lela, leliña do meu querer, ai que si ti non me queres, de tristura vou morrer. Lela, lela, ven a lindar o balcón, si non queres se desfollen a frol do meu corazón. Unha rosa, rosiña roseira, unha pinga, pinguiña do orballo, a cariña de lela, relela, a cariña... Cristina e o seu home, Washington Carrasco, decidiron formar un dúo en 1976. Son moi coñecidos no país como intérpretes de música popular. De feito, xuntos levan editado 13 discos, cun repertorio baseado fundamentalmente na poesía uruguaya e universal. Colaboraron tamén en traballos de outros artistas e cada un deles ten ademais discografía en solitario. A de Washington como integrante do movimento da Nova Canción, de talante reivindicativo,
xunto a músicos tan coñecidos como Víctor Jara, mentras que a de Cristina baseas en temas en lingua galega, temas cos que leva publicado xa 5 discos. Nós somos un país que temos moita emigración galega, entón a xente pedíame dentro do noso repertorio unha canción en galego. Para min é moi emocionante e xa te digo, o público que vai a vernos é galego, pero tamén moito público uruguayo que sigue o dúo, non? E iso me gosta porque é unha apertura, non? E é un coñecemento da cultura galega que abraza a outras culturas, digamos, non? Lonxa na terra miña, baixo teu ceo, quero morrer un día co teu acougo nese chanledo. Os 4 avós de Cristina eran de Lugo. Eles xa non están, pero as cancións que levaron ao Uruguai cando tiveron que marchar da terra seguen tan vivas como Antón. E a súa neta, que xa estivo 13 veces en Galicia, cantando aqueles temas que aprendeu nas longas sobremesas familiares de Montevideo, está sempre desexando volver ao paraíso perdido, aquel paraíso do que tanto lle falaba seu pai cando ela era unha nena. E ademais, ver o lugar onde naceran meus avós foi, non sei, non se pode explicar con palabras. Porque meu pai, xa te digo, era un home que tiña unha... Non sei se era por ser actor, pero tiña unha forma, un xeito de dicir as cousas, de explicarnos, que era... casi que estábamos ali, casi que vivíamos ali. Como chove miudiño, como se espeta no chan. Hai unha Galicia viva fora de Galicia, que existe aínda. Si en un tempo determinado había casi tantos emigrantes fora de Galicia como en Galicia, hoxe non serán tantos, pero están os descendentes. Podoche decir que hai unha Galicia fora de Galicia que sinte Galicia. Iso que sepa Galicia que ten, que sempre está, Gallego, cachila y sombrero, sos extranjero tanto como yo. Manolo, no te sientas solo, suda su modo, tu humilde sudor. Tu anai non o ten e teu pai non che o dá, e de donde che sai e do trai la la la, e do trai la la la, e do trai la la la. Tu anai non o ten e teu pai non che o dá. Gallego, duro compañero, no hay bolichero que cante mejor. Las rías que amor Rosalía cantan foliadas si son para vos. O lo mar abaixo vai unha troita de pé, corre que te chove, quen a poidera coller, quen a poidera coller, quen a poidera coller. Polo mar abaixo vai unha troita de pé. Polo mar abaixo vai unha troita de pé, corre que te chove, quen a poidera coller, quen a poidera coller, quen a poidera coller. Polo mar abaixo vai unha troita de pé, polo mar abaixo vai, corre que te chove, quen